Din que as artes plásticas reflicten emocións, sentimentos, anhelos e tamén frustracións, sen diferencias de xénero. Os 4 museos da Rede Museística da Deputación presentaron unha nova edición de Nosoutras en Rede, un ambicioso proxecto no que a igualdade e a inclusión son protagonistas a través da visión de 9 artistas. Que non é unha exposición, que son 9 exposicións, 9 proxectos vitais de homes e mulleres que traballan en pro da igualdade, xenerando e tecendo redes, tanto dentro como fora dos museos. Os 9 artistas propoñen microproxectos individuais, produto das súas particulares reflexións alrededor das problemáticas de xénero. Este é un proxecto colectivo no que participan 9 artistas de disciplinas múltiples, pero que vai máis alá, non se queda en facer un traballo colectivo, en traelo ás paredes do museo e expoñelo unha vez máis, traspasamos as fronteiras da sociedade. Unha sociedade cada día máis involucrada coa igualdade e co respecto. Penso que este tipo de eventos que axuda e é unha terapia contra este tipo de elementos, non? É unha loita conxunta, tanto de mulleres como de homes. Eu penso que en ese aspecto non hai distinción de ningún tipo. En paralelo á exposición nos 4 museos, levaránse a cabo diversas actividades dirixidas a colectivos sensibles cos que a rede leva tempo traballando e serán coordinadas e xestionadas polos propios artistas colaboradores. Nos obradoiros é un proceso vital, quero decir, van a estar ao longo do ano. Ahora vamos a facer o análisis de que colectivos precisan e encaixan con cada artista. Unhas propostas que removeron as conciencias dos asistentes. Me gustaron moito as esculturas de Violeta, as muñecas sobre todo, e, bueno, os zapatos tamén. Tamén as insignias que hai en jardín, con as rosas hechas de cerámica, me gustaron moito. As obras poderán verse entremeténdose entre os obxectos das coleccións permanentes dos 4 museos da Rede Museística.